Había tempo que Vilagarcía non celebraba un concurso de tapas, pero o seu regreso foi todo un éxito. Impulsado polo colectivo Zona Aberta, esta primeira edición do concurso de tapas e compras tivo unha acollida excepcional. Costounos arrancar ao principio porque, bueno, sempre costa empezar de novo a facer unha cousa que, bueno, que facía tempo que non se levaba a cabo, pero penso que todos os hosteleiros que participaron estiveron moi contentos, de feito así nos lo dixeron todos, da participación da xente, e nós incluso tamén estamos moi agradecidos, incluso porque eles se puxeran a favor de facer esta ruta das tapas, que sabemos que é complicado. Para mostrar a boa resposta da xente, un dato: prácticamente repartíronse todos os pasaportes para votar polos mellores petiscos. Evidentemente, seguramente non están os 2.500 aí dentro, porque moitos, pois bueno, colleron dúas tapas, xente de fora que veu e despois non sellou todos os tickets, pero bueno, a verdade é que moi contentos. Esta mañá fixose o sorteo dos 500 euros a repartir entre 5 premiados. Tamén se fixo entrega dos recoñecementos para as mellores tapas. O primeiro premio recaeu na proposta de Pepe Guilé. A nosa proposta era unha tella de mar que consistía en salpicón de marisco sobre unha base crujiente e aliñado cunha vinagreta de aguacate. E nada, a valoración é moi positiva porque, de feito, bueno, xa habíamos participado antigamente noutras edicións, pero eu notei que este ano a afluencia foi masiva. De feito, home, non te podo dicir un dato moi aproximado, pero entre 70 e 100 tapas todos os días, e así durante 10 días. Dende o Concello de Vilagarcía, que colaborou co concurso, aplauden o resultado. Estos días veíamos como outros concellos da comarca anunciaban o seu concurso de tapas, e eso solo ven porque en Vilagarcía arranca a tradición e outros van facer agora para copiar un pouquiño o bo facer dos hosteleiros que temos en Vilagarcía. Hosteleiro e comercio únense.